O Concello de Pontevedra habilitou durante este confinamento 2 albergues na cidade para as persoas sen fogar. Este de Raíña da Paz, que chegou a estar ocupado por unhas 24 persoas, este do Multiusos da Xunqueira, que ten actualmente unha quincena de usuarios. Todos eles mostraron estas semanas unha vontade por comezar unha nova vida, algo que quere aproveitar o Goberno municipal para deseñar un plan de reinserción social. Dende o Servizo de Benestar decatámonos da posibilidade, da necesidade que temos como Concello de dar resposta a esta xente, non? Como hai moita xente que leva sin consumir e que levando unha vida normalizada todo este tempo, creemos que é unha oportunidade para poder sacar a esta xente da rúa e poder darlle outra oportunidade na nosa sociedade. Para iso estamos a traballar en elaborar un plan formado non só por unha solución habitacional, senón tamén que vai acompañada dun proxecto de inserción laboral, dun proxecto de formación que poda levar despois a un futuro traballo e a unha futura vida normalizada. Este plan busca darlles a todos eles unha nova oportunidade e dar así resposta ás súas necesidades. Vamos a actuar en consonancia e en coordinación con entidades do sector, como poden ser Cruz Vermella, Cáritas, Calor e Café, que están traballando nesta cidade dende fai tempo coa xente sen teito. Queremos dar un paso máis e queremos aproveitar este momento de crise, aproveitar este confinamento que durou moito tempo para poder darlle unha oportunidade a esta xente. Neste programa estamos traballando. Este plan de reinserción aínda non está pechado e neste eido cabe destacar que o Goberno municipal aprobou esta mesma semana unha liña de axudas de 30.000 euros para os pontevedreses sen recursos.